Os rescatadores máxicos son tres amigos, Lucas, Mariña e Zoe, que de xeito así un pouco, digamos, de sorpresa. Estando un día na casa da súa aboa, que é unha escritora moi famosa, descubren pois unha trapela, como unha portiña pequena, na que normalmente son os animais da casa os que entran e saen, pero por aí parece que entraven en outras cousas. Entón, na primeira aventura, os rescatadores máxicos e a trapela a imaginaria van a descubrir aonde dá esa trapela. E logo, na segunda aventura, que os rescatadores máxicos e o aniversario do revés, pois resulta que ali puh, aparece un dragón que ten un problema e eles van a intentar axudalo, pero ao mesmo tempo, tamén se colan dentro de da casa por esa trapela un seres que igual os poden meter tamén nalgún bolío no medio dun aniversario. Así que xa sabedes os rescatadores máxicos eh, para rapaces que empezan a ler xa con máis ganas, pois unhas novas aventuras.